Vamos dar comezo a sesión de hoxe. Moitas grazas por acompañarnos neste, non sei se é un ciclo, se é unha sucesión de ciclos ou, bueno, non sei como chamar, porque é unha especie de macrociclo que comezamos o ano pasado revisando a nosa arte, non? E o ano pasado, pois, realmente, pois, organiza a sección de arte do Consello. O ano pasado eles quixeron poñer o acento sobre os renovadores da arte, sobre as artes plásticas que ocuparon sobre todo a primeira metade do século XX, incluso as décadas centrais do século XX, non? Este ano realmente se cambiaron para outro subciclo que era realmente recordar o Grupo Atlántica a través dunha serie de figuras que desgraciadamente xa nos deixaron e, polo tanto, honramos os que xa faleceron do Grupo Atlántica. Pero neste mesmo ano tamén a sección que xe poñe o acento, aínda que fose nunha sesión única, non formando en si mesma un ciclo con outras, sobre o cómic, non tendo en conta tamén a nosa chamada de que, como no ano 23 nos cumprimos 40 anos, queríamos que nesta celebración dos 40 anos non fosen a celebración dos 40 anos do Consello da Cultura, sino tamén a celebración de moitos 40 e 50 anos e 45 e demais que se producen neste momento, non? É dicir, nese momento que vai entre o final da transición, que vai no inicio da autonomía, movéndonos aí nese espazo en que, claro, hai moitas institucións como a nosa ou moitas iniciativas culturais de grande trascendencia en todo o que foi a historia da cultura da segunda metade do século XX ata hoxe, e tamén iniciativas dun tipo ou outro que teñen aí o seu nacemento nese período, nun período en que o soñábamos todo e esperábamos todo, non? E aí entra tamén este xurdir do cómic galego neses anos do século XX, e traémolo aquí como unha peza dentro deste macrociclo de revisando a nosa arte, de arredor desa revisión histórica da banda deseñada que ten como protagonistas e, en certo modo, o homenaxe a Raimundo Patiño e a Xaquín Marín, non? Debo dicir que nos acompañe, xa o vedes aquí, por eso, moitas grazas por estar aquí connosco, porque esta xornada é especial dentro dese ciclo, porque de momento é a primeira que dedicamos ao cómic, englobando debaixo esa etiqueta todo o que poidades imaginar baixo dela, pero tamén é certo que hasta agora, revisando a nosa arte, por desgracia, sempre estivemos falando de autores falecidos, entón temos aquí unha presenza maravillosa que tamén parece que enche de ánimo e de esperanza, non? É cuestión de esperar un pouco. Bueno, para todos, corazón, para todos. Pero de momento, saúde e longa vida, porque, tamén ese sorriso que sempre nos sacou, incluso facendo humor a partir das nosas propias tragedias, non? E os nosos propios problemas, xa vedes que continúa vivo e que continúa activo, non? Por tanto, mil veces grazas por o seu convite, por a túa presenza, non? E, sin máis, voulle dar a palabra primeiro ao coordinador da sección, que para que presente realmente a xornada de hoxe, non? E que diga o que ele considerou oportuno desde o punto de vista dos organizadores, e en lugar de honra desta presentación terá a palabra ele para dicir tamén unhas palabras, e logo xa pasamos a primeira parte da sesión de hoxe. Moitas grazas a todos. Pois ben, boa tarde. Ben, como decía a presidenta, este é un ano de celebración no ámbito do Consello da Cultura Galega e no que está relacionado ca sección de creación e artes visuais contemporáneas. Pensamos que este era un bo ano para dedicalo
a esa xeración de artistas que configuraron o que no seu momento se deu chamar por Atlántica, que coincide, ademais, que a última mostra de Atlántica fíxose no Pazo Xelmírez, pois no ano 83, por lo tanto, cúmprense tamén 40 anos. Entón, xa anteriormente habíamos tido algún compañeiro de Atlántica tristemente falecido, como foi Manolo Moldes, pero pensábamos que debíamos rescatar de alguma maneira algunhas daquelas figuras que xa non están con que non nos acompañan. Así, adicamos este ciclo contemporáneo, por así decirlo, a tres escultores e tres pintores. A Alberto Dartas, a Rafa Baixeras, que ainda está pendente de facer, e outro se me acaba de... sempre se me vai. Borrajo? No, Luis Borrajo, que é escultor, Paco Pestana tamén, que é escultor, que tamén a faremos en outubro, que está pendente, a Guillermo Monroy, que foi a primeira. Guillermo Monroy, que é de todas, ademais, é a primeira que facemos aquí, no ámbito do Consello da Cultura Galega, porque as outras fixémolas en Ourense e fixémolas en Vigo, porque Monroy estaba moi implicado en Vigo e era un dos iniciadores con Antón Patiño, o que estamos esperando que chegue, porque tiña que estar aquí, me imagino que estará viaxando de Madrid, confiamos que chegue para hoxe. Ben, en esta xornada eu quero decir que para min tamén é unha satisfacción enorme, que non contábamos con el, porque isto non estaba no programa, ter con nos a Xaquín Marín, porque xa que ademais Miguel Anxo Parado, a súa intervención vai arrancar desta xornada que se fai valorando e poñendo en actualidade as figuras de Xaquín Marín e Reimundo Patiño como figuras un pouco iniciáticas do que era o cómic e o desenrolo do que logo se dan chamar a banda deseñada galega e todo eso, do que hai moito que falar. Pois, para nós é unha satisfacción enorme telo aquí, e agradecemosche moitísimo que estés con nós, e, por suposto, non te vas a escapar de dicirnos algo moito máis importante do que eu poida decir. Eu presentarei logo os relatores, que, como digo, son Miguel Anxo Prado e Antón Patiño. A Miguel Anxo Prado, a súa intervención leva por título Xaquín Marín, Viñetas pétreas, e Reimundo Patiño será Viaxe ao futuro. E isto, como digo, despois presentarei por un deles, e entón xa, para non alongar máis isto, doulle a palabra a Xaquín Marín, e será un placer escoitalo, porque ten que decir cousas máis interesantes do que eu poida decir. Pareceme que non vou a decir nada interesante, pero, bueno, o que vos digo é despertou e o dinosaurio estaba ali. Eu síntome o dinosaurio. Todos estes días, en Fene, en Instituto, en varios sitios me fixeron unha homenaxe. Eu non estou moi no meu sitio. O meu sitio é traballar. Sempre fui un traballador nato. Me acostumbrei a facer raíñas e se me quitan das raíñas. Nos meus tempos estudiaba nos rayas primeiro e nos rayas segundo, non sei se chegaba ao terceiro. Eu non pasei do segundo. Entón eu debín aficionarme ás rayas, xa non saín de aí. Coincidín con outros que utilizan as rayas para outra cousa. Estaba pensando en eso. Pero, bueno, a mí me fixo o mesmo efecto. Eu fui un apaixonado tal das rayas que ata pasei agora mesmo de ler. Xa casi non leo, non teño tempo a ler. Teño que estar dibuixando sempre. Moi mal, cada vez peor. Outro día dixen unha frase que vai ser célebre, que antes facía dibuixos como a churros e agora fago churros como dibuixos. Porque a man non responde. Xa.
Pero, bueno, eu penso seguir utilizando a man ata que se caiga de podre. E que máis vou decir? Nada máis. Que queredes que diga? Despois dirá Miguel Anxo que é o que ten que falar aquí. Eu son un que cheguei a última hora, me sentaron aquí e teño que decir unhas palabras que xa dixen. Xa está. Moitas gracias. E me gustaría beber un vaso de auga. Así, por favor. Pois logo chamamos á mesa a Miguel Anxo Prado para que veña a ocupar este lugar.